este cole empezou no 1990 e eu viñen xa ese primeiro ano. No curso 1990-91. Debese construir no ano 1989-90, non? Para construir o cole, aínda antes, tivemos que apoiar moito que se construíra, porque este cole era moi importante para todas estas parroquias, non? Entonces, empezamos a facer movimentos así polas casas, falar ca xente, que se tiña necesidade deste cole, todo o mundo encantado, e todo o mundo da zona apoiamos moito que se abrira. E tardaría, non moito, tardaría a lo mellor 2 anos ou así, como moito, parece que sí. Non se quería concentrar todo en Santa Coma, dadevos conta que en Santa Coma está o colexio grande, está o instituto, está toda ali, está a FP, tal. Entonces tratábase de localizar unha zona onde había moito neno, dadevos conta que estaba Freixeiro por un lado, o sea, a zona da parroquia de Freixeiro, a parte da illa, a zona de arriba, que lle chamamos a parroquia de arriba, estaba Castriz por outro lado, onde é unha parroquia moi grande, das máis grandes do concello, entonces eu creo que este era un sitio estratégico. Mira, o cole cando eu cheguei estaba moi noviño, pero non tiña a cor que ten agora. Por exemplo, antes o cole era todo branco. Co tempo, fomos lle dando cor, e cada ano, como tiñamos moi pouquinhos cartos, porque agora non hai moita dotación, pero naquel momento éramos moito alumnado e tiñamos bastante pouca dotación. Que viñamos de distintos colegios. Eu que notei é que aquí, o primeiro ano andaba un pouco perdida, pero despois estábamos máis mezclados con Membibre. Non nos mezclábamos con rapaces, sei que había moitos, e aquí, sí, é o que... Éramos menos, claro. Ai, éramos, creo que eran, cando abriu 350 ou así. Bueno, o primeiro día sempre se ven con un pouco de nervios, eran moitos nenos, era un cambio, porque de principio iban ao colegio, os nosos iban a Pedreiro, facían hasta terceiro curso e despois viñen pa aquí. Sabes, a mí que me gustou que non nos conocíamos os veciños, porque a Noelia non a conocía, somos da mesma parroquia. Eu conocía os nenos de Lesos e non conocía os nenos de cerca. E despois, ora conocíamonos máis, todos xuntos. Non, vale, vos sois. Eu quero volver! Aí está toda a nosa idade, sí, é porque como algo aí. Pois empezábamos 5, como agora, non? 5 anos. Non. Pero a Tariba... Non, empezaban, cando viñan aquí á escola, empezaban aos 5. Non é como agora, porque agora empezan aos 3,5, 3, pero antes non. Porque antes non era igual que agora. Antes os coles había preescolar, que é o que é infantil agora, e había EXB, que é o que é primaria. Entón había hasta octavo, que sería o que é agora segundo de ESO. Os primeiros anos que eu estuve aquí, os nenos marchaban aos 14 anos e se repetían algún ano aos 15. Marchaban para o instituto, porque non había eso daquelas. Daquelas era EXB. Cando nós chegamos aquí era EXB, non era primaria. Entonces marchaban aos 14, 15 anos. De feito, moitos nenos daqui, dos vosos pais, marcharon daqui e xa non foron ao instituto. Pero, sin embargo, despois, houve unha época que foi cando este colexio quedou con menos alumnado e con moitas máis aulas, cando marcharon os da ESO para o instituto. Porque eu fixen aquí 2 anos máis. Antes había hasta octavo, e despois entrou a ESO, e fixen primeiro e segundo de ESO aquí. E algunhas... Al principio de todo, había 200 e pico nenos e nenas. Era moi numerosa. As familias eran grandes, había moitos irmáns. Despois, cada ano, fui sempre menos, e agora que estamos con 76. Eran moitos nenos na clase, porque ao mellor cada clase tiña
25 nenos, ou 30. 38 en oitavo, nunha aula que está aí ao lado, e nesta eu creo que éramos cerca de 30 tamén. Tiña nunha mesma clase, tiña todos os nenos de 3 aninhos, de 4 e de 5. Só estaba eu de profe infantil. Na miña clase había 20, 21, 22, dependendo dos anos. Por detrás? A ver, dábamos todo na mesma clase, non? Non cambiábamos de clase, peño iso, non? Nós antes tínhamos unha Unha clase clase para todo. para todo. Non tiñamos de música, nin de inglés, non? Non, só estábamos na mesma clase. Pois as clases non eran bonitas como agora, non tiñan tantos colores, todo era paredes blancas, nada, sillas e mesas e máis nada. Moitos nenos. Aquí tivemos unha clase neste, onde é agora a Sala Castelao. Houve clase tamén, despois foi o laboratorio, A clase de tecnología. a biblioteca era onde está a sala de profesores, A sala de profesores era a que está ahora enfrente, a biblioteca. a biblioteca. Pois moito non cambiou, porque eu creo que o cole de Traba, o cole de Santa Comba, xa traballábamos así un poquinho distinto. Entón, traballábamos un pouco como se está traballando agora, sí, éramos un pouco adiantadiños. Sí, facíamos cousas distintas, xa tiñamos a sala Castelao montada, xa fixemos proxectos. As cousas importantes, que son o que estáis aprendendo agora, tamén se aprendían, quizá un poquinho de diferente maneira, pero moi ben, e había cada profe que te encantaba. Poñer como un papel, entre un texto e que Vale. Infantil non había libros, facíamos xa os nosos traballiños, investigábamos sobre cousiñas, traballábamos moitos os dibuxos con eles. Tiñan libretas, libros, máis ou menos como agora, pero eran outros modelos, outras cousas. Os libros daquelas eran moito menos atractivos dos que son hoxe. Eran moi grosos, e aparte de ser moi grosos, tiñan moita letra e dibuxos en branco e negro moitos deles. Antes comprábase material, cambiábanse de libros, prestábanse. E había dicionarios? Sí, máis que agora. Que agora é todo por aí ordenador e por todo iso, non? Internet daquela non había. E onde buscaban a información? Pois buscarían na casa ao mellor cos pais, porque non había móvil, non había internet, non había nada. Non tiñamos nada de ordenadores. O primeiro ordenador que houve neste cole, e xa levábamos bastantes anos aquí, prestou no Concello. E só tiña un Windows para poder escribir, porque non tiñamos internet, nin tiñamos nada. Tardamos moitos anos en poder ter un ordenador, porque ademais neste cole faltaba luz moitísimos primeiros anos. Faltaba luz, e faltaba auga. E entón, a veces os nenos maiores, como tampouco podían ir para casa se non había luz e se non nos mandábamos pola mañá, íbamos á casa de José, que está aí de frente, a buscar a auga para beber. Sí, é certo, non vos parecía raro, porque de verdad que era certo. E eles seguramente que vosos pais, algúns de vosos pais se lembran deso, de ir buscar auga nas serras para poder beber. E polas mañás ibas a buscar auga para poder cociñar, porque non tiñamos auga ni luz. Houve outra época despois que, de vez en cando, pola mañán, cando eran moitos días, porque a veces estábamos 3 e 4 días sin luz, porque as instalacións e os postes eran moi velliños. Entón, o que facíamos era que, se pola mañá sabíamos que había 2 días ou 3 que non había luz, pola mañá dicíamos, non, mira, non poden, levados nenos de volta a casa, e iban os nenos para casa. E estaban na casa todo o día. Por qué? Porque non había luz. E aquí non se podía estar, porque non se podíamos nin dar de comer, nin había auga, nin se podía ir aos servicios. E éramos moitos, porque éramos 250 alumnos. Os 3 primeiros anos era o cole de Traba. Antes chamábase Traba Castriz. Claro, porque era onde
donde estaba, entraba Castriz. Pero entón despois pasouse a chamar CEI Pepe de Xambaña. Os compañeros que estiveran o primeiro curso, porque eu viñen aquí o segundo curso que empezou o cole, falaran de poñerlle Pepe de Xambaña, porque Pepe de Xambaña foi un señor que viveu por aquí, e unha persoa importante, que ademais hai moitos libros sobre ele, e entón empezaron a tramitar, pero non se puido tramitar. Tardamos 3 ou 4 anos en poder tramitar e poñerlle o nome de Pepe de Xambaña, con moitos escritos e moitísimo traballo. En honor a un home desta zona, a un home desta terra, un escritor desta zona, unha persona moi humilde, que se foi para Cuba, dou moito prestixio a esta zona. Creo que non nos recoñecemos tanto como tiñamos que recoñecer, pero sempre pasa o mesmo. A xente da zona nunca se recoñece, recoñécenos seguramente outros máis que nós. Pois, desde logo, foi unha persona moi apropiada, porque ademais el, cando marchou fora, non sabía casi nin ler, Fixo todo a base de esforzo e de facer moitas cousas, que eso vale moito, verdad? E máis adiante, puxeron o nome como se chama ahora, CEI Plurilingüe Pepe de Xambaña. Cando eu estaba aquí, non era un CEI plurilingüe, non. Agora vos sí, xa, madre mía. Galego, castelán, inglés, bueno, este cole é tremendo. A biblioteca foi cambiada. Antes era na sala de profesores. E había moitísimos libros. E moi altos. E sabedes onde estaban? Onde están agora os profes? Íbamos préstamos, íbamos un día a semana, collíamos o libro e despois tiñamos que volver a devolver. E podíamos ir pola semana tamén, íbamos apuntando un papelillo, que non levaba que cando entrábamos. Mira, naquel momento non había estipulado así por lei hora de lectura nin tempo de ler, pero, sin embargo, sempre potenciamos moito neste cole a lectura. De feito, supoño que agora vostedes a aula castelao de lectura e unha biblioteca, neste cole sempre nos preocupamos moitísimo de que os nenos les gustase ler e que leran moito. Mirade, a sala castelao fíxose tamén con todo o cariño, porque as profes e os profes, e incluso colaboradores tamén, que había tamén colaboradores, está a Mónica, que algunos a mellor a conociches, a Mónica, non sei, pero despois no tempo de mediodía, xantábamos aquí, tamén cuidábamos o comedor, estábamos con vos, pero no tempo de mediodía iban todos ali, ou casi todos, as que podían, as profes e os profes, incluso tamén José, o conserxe tamén, entre todos fixeron todas esas pinturas tan bonitas. E despois gustoume moitísimo cando montamos a sala castelao, porque a mí encántame ler, encántame. Entón, esa posibilidade que tiñamos de ir a ler ali para todos era precioso, encantábame. Encantábame preparar contos e leelos, gustaba moitísimo cos nenos preparar historias e que logo foran ali a leelas. A sala da castelao desde logo gustaba moitísimo. Para nada, o parque infantil puxose non hai moito, Non había case árbores, pero había árbores pequeniñas. O patio era totalmente distinto. Foise facendo pouco a pouco. Eu plantei algunhas ameixeiros, cereixeiras. Non había nin horta, nin invernadero, non? Era erva, por ali había erva. Nin había tantos. Cando eu vin non había eses árboles tampouco. Non sei se estaban estes daqui. Non, cando eu vin non. Había árbores, pero doume conta, claro, pasaron moitos anos, esas árbores medraron moitísimo. Non había esas árbores que hai agora, entón era un problema, porque se chovía non podíamos salir porque chovía. E os días que facía sol, poucas árbores había para estar á sombra. Xogábamos a correr, a pilla, ao escondite, ao brilé, ao fútbol, ao baloncesto, non había columpios nin rodas.
As rodas viñeron despois máis tarde. Eso éramos moi festeiros, supoño que igualito que ahora. Moi festeiros. Aquí nos disfrazábamos todo el mundo, facíamos cada unha. Éramos moi festeiros. Celebrábamos moitísimo, facíamos un festival polo Nadal, que invitábamos as familias a que viñeran a velo, facíamoslo, non sei se o facedes, facíamoslo no corredor que hai na entrada do colexio. Ali montábamos os escenarios e ali facíamos un festival. Celebrábamos en agosto, facíamos as castañas, celebrábamos o Entroido. O Entroido viña sendo máis ou menos como agora. Viñan vestidos de entroideiros igual que agora. Cando viña o tempo do Entroido, un día traían unha cousa, outro día traían outra, como agora. O máis divertido creo que eran os antroidos. Os antroidos eran moi divertidos. Por la semana esa de preparación, pero despois o día do festival de antroidos, da festa de antroidos, do desfile. Bueno. Os últimos anos celebramos o Halloween tamén, facíamos un pasillo, un corredor do terror, e ali montábamos un pasillo todo oscuro, onde pasaban cousas tenebrosas. E daba moito medo. O túnel do medo era, a ti sí, verdad? O túnel do medo entraban os valentes, e algunos querían resistíanse a entrar. Teño moitísimas cousas divertidas deste cole. Mira, facíamos moitas festas, aparte que éramos un grupo de profes que cando chegamos aquí éramos todos moi novos, moi entusiastas. Celebrábamos o Entroido todo polo alto. Celebrábamos os maios. Celebrábamos tempos de ler moitas veces contos. Os nenos e as nenas a veces preparaban obras de teatro para todos. Teño moi bons recordos neste colexio. Pois mira, unha das cousas que recordo con máis cariño é o dos maios, porque lle dedicábamos moitísimo tempo, e un dos últimos anos que invitamos a todos os pais e que nos quedou maravillosamente ben. Xusto o último ano que eu marchei, eu xa sabía que me iba, e celebramos tamén os maios moi ben. E foi casi como homenaxe de despedida. E logo celebramos letras galegas. Logo celebramos unha cousa, que non sei se ahora facedes, que era moi divertido. Íbamos todo o cole, todo o cole andando. Pasa que agora non recordo, era como un campo moi grande que había cerca de aquí, facíamos unha ruta de senderismo, íbamos andando e alá chegábamos alá e facíamos todo o día xogos ali no campo, logo comíamos ali, levábamos todos comida e volvíamos andando. O comedor, antes, cando había moitos nenos, comían en 2 turnos, porque non chegaba. De grande foi sempre igual. Éramos tantos que as filas para entrar á clase facíamos no patio coberto. Poñíamonos en filas, nos patios cobertos, viña a profesora e cada unha ca súa profe. E para o comedor tamén. En vez de entrar por onde entrades vos ahora por dentro, entrábamos, poñíamos no patio, e entrábamos polo patio, e hasta onde chegáramos. Cando chegábamos ao comedor non collían máis, dicían que para o segundo turno nos tiñamos que esperar, mentre xugábamos, e despois cando xa salía o primeiro, volvíaste a poñer a cola, e entrabas no segundo. E eles chegaban a casa e dicían sempre, mamá, a comida do comedor dixo, está moi boa, eu de que me dera ir agora á escola. Digo, tú a tía Carmiña moitas veces. Estaban encantados da comida. A comida, que estaba moi rica. Sí, eu notei moito cambio. A mí gustábame toda. Toda, a min tamén. Porque era moi rica. A min, estaba buenísimo. Bueno, a min a que máis. Tiñamos 2 cociñeiras que se chamaban Lola. As 2 chamábanse Lola. E se vedes o que facía moi rico, que a mí me gustaba, o polo asado. O que sí que non me gustaba nada, o arroz con leite. Cada vez que había arroz con leite no cole, puñame mal da barriga para non ir á escola. Mira que tremenda era. Non había ninguna actividade extraescolar porque os nenos tiñan que marchar ás 5:15 todos. Entón, pola mañán viñan cando viña o autobús e marchaban. E ao mediodía, como había 2 turnos do comedor, tamén estaba.
A ver, cando veu a nai de Lucía, que se solo quedou un ano, non había así tanto. Despois, cando veu o padriño de Lucía, que é o outro meu fillo, eses se tiñan fútbol, tiñan así, bueno, os meus quedaron moi pouco, porque daquela había pouco tempo de vir por eles, e iban e viñan no coche. Viñamos en autobús. Pero antes había moitos máis autobuses, que éramos máis nenos. E os buses viñen a tope de nenos. 3 en cada asiento, en cada 2 asientos. Íbamos de pé no autobús, porque non había asientos. A parada íbamos nós soliños, non tiña que vir as nosas mamás con nós. Íbamos solos, cando chegábamos a casa volvíamos ir solos para casa. Era máis. E no meu bus non había problemas de asientos, todos collíamos, éramos menos. Agora, pois, ven outra maneira. Os nenos agora ven sentados. Antes os nenos viñan polos pasillos e viñan por onde viñan. Non había cuidadoras. Nin para deixalos, nin para recollelos. Non é como agora. Agora os nenos están moi ben cuidados. Pero antes subíanse para o coche, madre mía, iban como... Nós tiñamos ali un veciño que non me quero nin... Subían como se fora un cuchiño para dentro do coche e iba chorando, pero agora non hai nenos así que choran. Para mí algo moi importante era como nos levábamos de ben os profes, as profes, as familias. De verdade, eso era como unha familia grande. Éramos como unha familia grande. Amigas e despois, bueno, facíamos cada unha xuntas por aí tamén. Despois nos íbamos xuntas por aí a tomar algo, ou en Antroido, facer unha comidiña. Moi ben. Vos apuntadevos a ser profes, que é unha cosa genial. Botei moitos anos aquí, teño moi bons recuerdos aquí. Recordo moitos momentos con cariño. Moitísimos momentos, porque estar con nenos pequeniños sempre son momentos moi emotivos. Cando os nenos acaban o curso, así, cando se van, pois que quedache máis recordo deles, e iso así. Pois teño moi bons recuerdos de algún profesor. Tamén teño algún moi malo, Pero houve profesores que me deron a min clase que lle deron a Iago tamén clase, Mari Carmen, de religión, a de inglés, Mari Carmen de inglés. Elisa, que estuvo aquí o outro día, creo, tamén. Para nós, este cole era como se fose a nosa casa. Intentábamos decorarlo e telo o máis bonito posible. E recordo aos alumnos e as alumnas, claro que sí. Para mí, o recordo máis bonito son as persoas. José tamén, estas persoas que sempre, as cociñeiras. Disfrutei moitísimo. E aínda a día de hoxe, cando falo do cole, digo, o meu cole de Santa Comba. Porque é o cole que máis tempo estuve. E entonces, sempre que falo deste cole, digo, claro, o meu cole de Santa Comba, o cole de Traba. E disfrutei moitísimo deste cole. Teño moi bons recordos por aquí, había nenos moi buenos, familias moi boas, xente moi boa, moi bons compañeiros. E foi un cole que deixou moito recordo en min, moitísimo. Sí, paseino moi ben. Marchei porque levaba moitos anos aquí e quería ir para Santiago porque era moi cerca da miña casa e estaba ali a miña familia, porque senón eu seguiría traballando no PP de Xambaña. Os nenos agora están moi ben. Esta escola nunca debía de cerrar. Nunca.